Moi bo día, señorías. Permítame, señor conselleiro, empezar hoxe citando a Bertolt Brecht, que decía: a crise prodúcese cando o vello non acaba de morrer e cando o novo non acaba de nacer. Este proxecto de orzamento simboliza esa crise do vello. Son uns orzamentos que, no esencial, repiten as mesmas propostas fracasadas de sempre, propostas que, por certo, fixeron que a crise fora máis profunda e que teñen creado desigualdade, empobrecemento da nosa sociedade e un importante sufrimento a miles de galegos e de galegas. E máis, case diría que o seu discurso é calcado do que vostede presentou aquí nos orzamentos do ano pasado. En todo caso, vemos que vostedes teiman nunha concepción neoliberal, nunha visión desde o punto de vista do desenvolvemento económico depredadora e neocolonial de Galiza, e que siguen vostedes sendo o único no que son vostedes aplicados, pois é en seren alumnos aplicados do centralismo de Rajoy e dos recortes de Montoro. E, evidentemente, ese centralismo e esa concepción neocolonial e dependente de Galiza, eso sí que é veneno para o noso país. Desde o BNG presentamos unha proposta de devolución, en primeiro lugar, por responsabilidade, porque efectivamente creemos que coas mesmas receitas con este modelo vello é imposible poñer en marcha o noso país, pero tamén porque é a mellor medida para que vostedes rectificaran e, desde logo, cambiaran o deterioro e os recortes por unha política en positivo, por unha política a prol das maiorías sociais. Desde o BNG temos claro que Galiza precisa dun cambio de rumbo, dun novo modelo económico sólido e de futuro, que confíe no potencial do noso país, que aposte pola redistribución da riqueza, pola igualdade, polo progreso social e pola sustentabilidade. Pero, sin embargo, vemos como estes orzamentos parten dunha diagnose autocompracente que non quere recoñecer as debilidades do momento. E o certo é que estamos ante unha precaria recuperación, hai unha desaceleración da economía e un medre das desigualdades. E para o noso grupo, a mensaxe dos orzamentos durante todos estes días en que se presentaron no Parlamento e o seu discurso de hoxe relátanos ou deixanos ante os ollos unha mensaxe preocupante, e é que non teñen realmente un proxecto de país, están instalados na rutina máis decadente e non lle tenden a man a todas esas persoas que realmente están padecendo a crise e o roubo de dereitos. Porque, miren, se acabou a crise, por que continúan os recortes? Respóndanos, señor Martínez, se acabou a crise, por que continúan os recortes? Hai unha diagnose que, desde logo, é errada. Efectivamente, estamos nunha situación económica mellor que nos últimos anos, non? Pasamos esa grande recesión, pero iso non significa que Galiza saíra da crise, porque cando a metade dos galegos e das galegas non chegan a fin de mes, non creo que se poda decir que Galiza saíu da crise. É máis, seguimos vivindo nunha crise que ten varias dimensións. Permítame que lle relate algunhas. Hai unha crise da nación, porque Galiza perde posicións, cada vez temos menos peso político, e isto acaba no pagando os galegos e as galegas, porque a sumisión do señor Feijóo ten un prezo altísimo para este país. Levamos moito tempo denunciando o que pasa, pero é que hai poucos días, a semana pasada, coñecíamos como se nos volvía a excluir do corredor atlántico de mercadorías da rede transeuropea de transporte. E isto significa perder investimentos, perder oportunidades de modernización do noso ferrocarril e perder, por o tanto, oportunidades económicas. E que fai ante isto o goberno galego, non? O rebelde Feijóo? Decir algo, plantarse ante Madrid, convocar unha movilización como vemos que outros territorios convocan en defensa dos seus intereses? Non. O rebelde Feijóo o que fai é aplaudir
ese recorte e enganar os galegos e galegas dicindo que isto se vai solucionar no 2023, cando saben que é mentira. As mesmas mentiras que tivemos aquí co veto da P9, a mesma sumisión que vimos cando rescataban as radiais madrileñas con 4.000 millóns de euros, mentres aquí nos suben as peaxes da P9 para o ano que ven, a mesma sumisión ante os retrasos do AVE ou a mesma sumisión ante os incumprimentos en materia de financiamento, porque nós temos un sistema de financiamento inxusto, discriminatorio con este país e o mellor reflexo desa discriminación témola nos seus orzamentos, porque mire, hai outros territorios do Estado que este ano sí que superaron o nivel de investimento de 2009 e, sen embargo, Galiza está por baixo, entre outras consecuencias, por causa desa subordinación e por causa desa falta de defensa dos intereses do noso país. E, efectivamente, a sumisión do señor Feijóo é un artículo de luxo, non? Temos o triple de débeda que en 2009, pero o Goberno galego dinos que iso é maravilloso. Temos unha precariedade e uns servizos públicos máis deteriorados, pero o Goberno galego dinos que esa é unha realidade que se inventa a oposición. Contamos con 1.500 profesores menos que en 2009, cunha sanidade máis privatizada e con máis lista de espera, pero o Goberno galego dinos que reforza os servizos públicos. O único que reforzaron vostedes foi a privatización. E o que nos parece que é un insulto maior a toda a xente que está padecendo as consecuencias dunha política económica ao servizo da banca, pero non ao servizo de Galiza, é que vostede nos diga que as cousas melloran desde o punto de vista social, non? O certo é que o que temos é unha Galiza con máis desigualdade e con máis malestar social. Fíxese, datos do propio Instituto Galego de Estadística, índice Gini que mide a desigualdade social é hoxe superior ao que había en 2009, pero que a taxa de pobreza na actualidade é 5 puntos superior á que había en 2009 e medrou 3 veces máis rápido que no conxunto do Estado. E tamén, señor conselleiro, medrou a precariedade, non? Unha precariedade que o día a día non só de moitos mozos e mozas, sino tamén de moitas mulleres ou de moitas persoas que tuveron a mala sorte de perder o seu emprego cando tiñan 40 anos e a súa recuperación económica non chega porque levan moitos anos en paro e non hai ninguén que lles tire unha man, ninguén que o saque desa situación. E o que vemos é que neste país o único que medran son os salarios do IBEX 35, non? Este ano sí que os membros do IBEX 35 teñen un récord de salarios, 644.000 euros ao ano, mentres os galegos e galegas ven como traballan, pero co que gañan cada vez lles dá para menos. Eso é o resultado da política laboral das reformas que impulsaron o Partido Popular e o Partido Socialista. Pero, señorías, tamén neste momento existe un malestar democrático, un malestar causado polo roubo de dereitos, polos recortes sociais e polas leis mordazas, un malestar que nos causa ver como se persiguen ideas, como hai represión política e como se recortan liberdades fundamentais porque vostedes son incapaces de aceptar unha realidade e iso é algo que sí que nos ten un coste directo aos galegos e as galegas e que non aceptan que somos unha nación e que non poden impoñernos pola forza o seu modelo de Estado e a súa caduca monarquía. E miren, non deixa de ser un sarcasmo que o PP, un partido imputado pola corrupción na trama Gürtel, que destruiu a martelazos os discos duros de Bárcenas, e ora xa sabemos que Alberto Núñez Feijóo isto lle parece correcto, destruir probas que inculpan a corrupción do Partido Popular, que presuntamente roubaron uns 900 millóns de euros públicos, veñan hoxe a decirnos aquí que vostedes son os campións do cumprimento da lei. O partido da corrupción dinos que son os campeóns do cumprimento da lei. Realmente, señorías, agardamos que algún día haxa xustiza e que paguen por todo o dano causado e por todo o roubado, porque unha parte da crise tamén desta crise tamén está provocada pola corrupción do seu partido. E miren, como lles decía,
ao principio da miña intervención, estes orzamentos representan políticas vellas, fracasadas, políticas que levan conducido a unha grave crise social e nacional no noso país. Vostedes falan dunhas contas expansivas e de recuperación económica, pero isto eu creo que teñen que recoñecer por rigor, non, que é unha palabra que utilizan con moita asiduidade nesta Cámara, que decir que estas son unhas contas expansivas que nos sacan da crise é realmente unha exaxeración, porque o que estamos vendo é que hai unha desaceleración económica, un orzamento que medra moi por baixo do que medrou nos últimos 2 anos e que estamos moi lonxe de recuperar as cifras de 2009 e que, en todo caso, o que se avance non serviu para poder recuperar todo o que recortaron ao longo destes últimos 9 anos. E, efectivamente, esta situación non tiña por que ser así, porque, a pesar de que vostedes practiquen o pensamento único, o certo é que nunca hai unha única dirección. E nós o que estamos pagando como sociedade son as consecuencias dunha brutal recentralización e de decisións políticas que non beneficiaron a Galiza. Por exemplo, nós poderíamos ter máis recursos se non houbera un corsé que nos impoñen o señor Montoro e o señor Rajoy, que impide que teñamos unha maior capacidade de gasto, porque aceptaron unhas reglas que significa deixar en papel mollado o autogoberno de Galiza, que nin tan siquiera podemos decidir o noso nivel de gasto, e aceptan unhas reglas na que o Estado sempre se queda ca maior parte das posibilidades de maior investimento por endebedamento ou por déficit. E para que utiliza o Estado esa maior capacidade de gasto? Para atender a sanidade, a dependencia, por certo que nos deben 150 millóns de euros que non lles queren reclamar ao Estado. Utilizan o Estado para iso? Non, incrementan un 30% o gasto militar. Pero é que son vostedes tamén culpables de asinar un sistema de financiamento inxusto e insuficiente e permitir que ese sistema siga vixente a pesar de que sabe que cada ano que pasa é máis negativo para o noso país. Fíxense, neste ano no que estábamos, o Goberno central anunciou que ia ter un récord de recaudación, mesmo que iban superar as cifras de recaudación dos anos previos a crise. Sin embargo, ese récord de recaudación do Estado, que tamén pagamos os galegos e as galegas, logo resulta que non se reflexa no investimento de Galiza e que temos que seguir soportando recortes en sanidade, en educación ou en servizos públicos. E saben por que pasa isto? Porque realmente estúvose apretando cada vez máis aos cidadáns deste país, non para que saíramos da crise, non para que tivéramos mellores públicos, sino para rescatar a banca, ese burato dos 50.000 millóns de euros que estamos pagando e que impiden que teñamos uns mellores servizos públicos. Pero miren, permítanme neste momento facerlle 2 comentarios sobre o cadro macroeconómico. O primeiro é que estes orzamentos contemplan un incremento do PIB do 2,5%, que é inferior ao que estaba previsto, e o que nos está dicindo é que esa expansividade, ese crecemento sostido non se dá e que hoxe temos problemas porque a economía se empeza a desacelerar. Pero, ademais, é rechamante cal é a responsabilidade que teñen as administracións públicas nesta desaceleración da economía, porque cando analizamos os cadros que vostede nos remite a este Parlamento, o que vemos é como precisamente os compoñentes que dependen da Xunta e do Goberno do Estado, o consumo final das administracións públicas presenta unha caída en relación co que tiñamos para este ano. É dicir, que as administracións públicas reducen o seu consumo e iso vai a significar un lastre na nosa economía. Pero tamén hai datos macroeconómicos que melloran, evidentemente, pero o que non é certo é que iso signifique que os cidadáns están en mellores condicións, porque estamos vendo claramente como hai síntomas moi preocupantes da fragilidade da economía galega
no modelo de desenvolvemento económico, pero tamén no modelo laboral que vostedes están impoñendo. Os orzamentos sitúan no 14,2% a taxa de paro para o ano 2018, pero un indicador como a taxa de paro non é un valor absoluto, sino que temos que poñelo en relación cos outros indicadores do mercado laboral, que son os que nos van a decir se as cousas van ben ou se temos algúns aspectos que o Goberno galego, por o menos, debería de facer algunha referencia a eles, non? O relevante é saber se esta economía está xerando emprego neto ou se realmente detrás non desa caída do paro pois está, por exemplo, a emigración. Eu xa sei que vostedes fan negacionismo da emigración, a pesar de que durante o goberno de Feijóo emigraron 250.000 persoas do noso país. Casi nada. Dalle a risa o señor Feijóo. Non creo que lle dé tanto a risa os galegos e galegas que están traballando nun bar en Londres. Non creo que lles dé a risa. Pero é que vostedes no seu propio informe económico financiero recoñecen que un ano máis unha parte importante da caída da taxa do paro é pola diminución da poboación activa. E, por o tanto, iso que nos quere decir que esa reducción da taxa do paro non está relacionada con que medre o emprego, sino con outros factores como o envellecemento, a emigración, a esa caída da taxa da poboación activa que parece, señores, que non lles importa. Pero é que hai outros indicadores que tamén son importantes, que hai que falar. Que tipo de emprego se está creando no noso país? Creo que é unha cuestión importante, non? Vemos como hoxe traballan en Galiza algo máis de 1 millón de persoas, non? Que é unha cifra que está por debaixo dos niveis de 2011 e moi por debaixo dos niveis do ano 2009, pero tamén temos outros indicadores que nos din como esa recuperación económica non está chegando ao emprego. Non sei se o señor Martínez lle xenera algunha reflexión desde o punto de vista político e desde o punto de vista do que está pasando no noso país, que o número de horas traballadas en Galiza sexa inferior nun 18% os niveis que había no ano 2008 e que mesmo os últimos datos sobre o número de horas traballadas en Galiza no último trimestre deste ano estén por debaixo do ano 2011. É dicir, vostedes falan de recuperación do emprego e, sin embargo, vemos non como, en realidade, temos un 20% menos de horas traballadas no ano 2008. Todo isto o que nos está sinalando é que hai unha fragilidade moi forte en relación coa economía do noso país e que temos un problema moi grave pola precariedade dos nosos empregos. Vostede fixo nun momento referencia non a que se estaba cumplindo o plan estratégico. Sin embargo, nós o que vemos é que os indicadores que temos o que están sinalando é o flagrante incumprimento dos obxectivos que se marcara o Goberno galego neste plan. Vostedes no plan estratégico 2010-2014 decíannos que se situaban como obxectivo que o PIB per cápita de Galiza pasase a representar o 95% do PIB per cápita da Unión Europea en 2014. Sin embargo, a situación foi moi distinta, porque en vez de converxer 6 puntos coa media europea, o que fixemos foi diverxer en 9. E esta brecha sigue incrementándose no ano 2015 e os galegos e galegas seguimos tendo un PIB per cápita que é moi inferior ao do Estado e que está moi lonxe das medias europeas. Non sei se a vostede isto lle preocupa ou non. Desde logo, para o BNG parécenos unha cuestión que debería por lo menos de inquietar o Goberno galego e de romper con ese discurso triunfalista que é absolutamente inútil para poder cambiar as cousas neste país. En relación cos ingresos, non con como vostedes recollen a fiscalidade, non? E que nos fala de que estamos mellor porque vamos a recaudar cada vez máis. O certo, señor conselleiro, é que vostedes siguen incidindo en que a progresividade fiscal cada vez sexa menor e acaba de recoñecer que
as súas reformas fiscais o que están privándonos de recursos para atender mellor as necesidades sociais, porque siguen facendo reformas fiscais que benefician as rentas máis altas e, desde logo, eu estou convencida que os traballadores e traballadoras deste país prefiren que os que máis teñen paguen máis e que haxa un reequilibrio e unha redistribución a través da fiscalidade. Sin embargo, non é esa a dirección pola que vostedes camiñan e o que fan é seguir cara a un modelo cada vez máis regresivo. Evidentemente, Galiza ten unhas competencias en materia fiscal que son moi reducidas e nós imos debatilo por a tarde, pero creemos que é necesario abordar reformas fiscais dentro da capacidade que temos que doten de maior progresividade ao IRPF, que se baixe o mínimo exento e se introduza maior progresividade no imposto de patrimonio, do mesmo xeito que creemos que hai aspectos que poderíamos explorar desde o punto de vista fiscal e que non se recollen neste proxecto que vostede nos remite á Cámara, como é gravar as grandes superficies comerciais ou abordar unha fiscalidade verde que sería moi importante para poder utilizar esos recursos para a ordenación do monte ou para poder frear o abandono do medio rural. En todo caso, pola tarde teremos ocasión de poder debater algunhas destas propostas. Pero centrémonos agora no que son algunhas outras razóns que nos levan a rexeitar estes orzamentos, que son as referidas a como vostedes priorizan o gasto. Evidentemente, as competencias máis importantes que ten Galiza son en materia de sanidade, de educación e de servizos sociais, que son as que teñen o grosso dos recursos, non? Digamos que iso é unha obviedade. Pero nós o que vemos é que estes orzamentos siguen mantendo uns recortes moi importantes en materia en materia educativa, onde vostedes nin tan siquiera recuperan o investimento en 2009 e que non é certo que realmente a sanidade hoxe este mellor do que estaba, porque os recursos que hoxe temos non teñen a mesma capacidade de gasto que podían ter en 2009, non? E realmente deberíamos analizalos en euros constantes, porque estamos tendo menor capacidade para poder investir en sanidade, en educación e en outras materias de servizos sociais. Preocúpanos moito, decía yo na miña intervención, o medre das desigualdades, e algúns dos datos dos seus orzamentos o que están sinalando é como aquí non hai un crecemento san e igual, senón que o que está pasando en Galiza é que hai que se está xestando, que está neste momento unha crise social que se fai cada vez máis profunda, que hai moitas persoas que caíron en risco de pobreza e que non teñen ningunha alternativa neste momento. E o dato máis que mellor denuncia esta situación é precisamente o da Risga, non? En 2016 os beneficiarios desta axuda foron aproximadamente 11.000 persoas. Vostedes prevén en 2017 unha cifra semellante, unhas 11.300 persoas, e para 2018 a perspectiva que teñen é que o número de persoas que acceden a esta risga sexa superior, non? Que está en torno ás, que está en torno ás 11.000. Pero non sei se a vostede non lle parece preocupante que, con todo o discurso de saída da crise, con todo o discurso de que estamos mellor, hoxe as persoas perceptoras de Risga sexan o doble das que había no ano 2009, porque iso quere decir que, a pesar da recuperación económica, cada vez hai máis xente no noso país que ten un problema porque ten cronificada unha situación de pobreza e que, polo tanto, esa recuperación non deixa de ser unha quimera. Do mesmo xeito que para nós é moi importante, polo tanto, abordar o problema do emprego. E aquí hai unha responsabilidade directa que é da Administración e que ten que ver co emprego público. Claro, cada vez que vemos aos orzamentos hai anuncios, non, de convocatorias de emprego público que logo en moitos casos se publican pero que non se executan. E esa é unha primeira responsabilidade que ten o Goberno. Pero cando analizamos, non, a situación desde o punto de vista do emprego público, o certo é que vemos como non hai unha recuperación de todo o emprego que se perdeu durante a crise. En 2009 o número total de empregados públicos en Galiza era de 154.995. Cunha presenza dos que se corresponden coa Xunta de Galiza de 89.299. En 2017 son
86.268. Por lo tanto, siguen faltando 3.000 empregados públicos. Son datos extraídos das cifras que vostede remite ao Parlamento. Si nos dan datos que son falsos, en todo caso, díganolo, porque sí que me parece que sería grave. Sin embargo, cando examinamos a natureza destes postos de como evolucionou o emprego público, vemos como o personal fixo estatutario diminúe, como o personal funcionario diminúe e como o laboral fixo diminúe. É dicir, que vostedes, no ámbito no que fixeron creación de emprego público autonómico, fíxose con persoal a tempo parcial, interino e laboral temporal. Mire, déxeme que é un pouco lioso este tema das cifras. Pasamos desde o comenzo da crise de máis de 75.000 funcionarios a 60.000, de 12.000 temporais e interinos a case 18.000. É dicir, que vostedes o que están facendo é que medre a temporalidade e que baixe o personal fixo da Administración e, polo tanto, a contribución da Xunta de Galiza en materia de emprego o que fixo foi aumentar a desigualdade, a inestabilidade laboral e a precariedade. E isto ten unha incidencia moi grande, sabe vostede, no emprego feminino, porque a maior parte destes postos son personal, postos de traballo que ocupan mulleres e, polo tanto, a contribución que vostedes están facendo ao emprego feminino é o da desigualdade. Pero, evidentemente, hai outros elementos nos que a Xunta de Galiza pode incidir á hora de modificar o modelo económico e á hora de apostar pola creación de emprego de calidade. E vostedes situaron a Galiza no vagón de cola da innovación. Esa é a contribución que vostedes teñen feito a esta materia. E permítame, hoxe mismo recolle un medio de comunicación, a Voz de Galicia, unha noticia que creo que merece que polo menos vostede escoite a valoración que fai a Comisión Europea sobre o tema da innovación. Di, en relación con isto, que Galiza ocupa un posto rezagado a remolque sin conseguir frear a fuga de cerebros e unha boa parte da responsabilidade é a política de baixa calidade do goberno que obstaculiza o desenvolvemento económico e reduce os efectos da inversión pública, incluída a cofinanciación pola política de cohesión. O Executivo Comunitario suspende a Galiza no seu examen de 2017. Según o Executivo Comunitario, sería necesario menos corrupción, máis eficacia da xustiza, máis transparencia e melloras no mercado laboral, porque sin cambiar iso será imposible impulsar a economía e evitar a emigración da poboación do territorio. E estes orzamentos siguen sin corrixir un problema estrutural gravísimo e que nos vai hipotecar para o futuro, como son os recortes que fixeron en materia de innovación, porque a suba que fan é moi pequena e, desde logo, non compensa todo o que fixeron. Tampouco vemos en materia económica que vostedes teñan ningunha alternativa solvente, non, e mesmo en ámbitos importantes como pode ser a industria, enerxía, desenvolvemento empresarial, promoción de solo económico, en materia de eficiencia enerxética e enerxías renovables, vostedes presentan recortes importantes, no mesmo que en emprego, en valorización do medio rural, en actuacións de carácter xeral. É dicir, vemos nestes orzamentos como aspectos que serían importantes para mellorar a situación económica do país tampouco teñen o sostén económico necesario e, polo tanto, inciden nun modelo que pensamos que é un modelo regresivo. E como temos pouco tempo, non quixera deixar de facer mención a un ámbito que é central en calquer política nunha nación como a nosa, cunha lingua e unha cultura de seu, e vemos como continúa a asfixia económica. É certo que en 2008 medran os fondos para a normalización, pero realmente son un tercio dos que había no ano 2009. Vostedes prevén hoxe 6,8 millóns frente aos 21 que destinaba a Xunta de Galiza no 2009. Tampouco hai un apoio non por a cultura, por a lectura. Vemos como en bibliotecas,
arquivos e fomento á lectura é a metade do que había en 2009, na adquisición de fondos de libros para bibliotecas a metade do que había do 2009, na edición do libro en galego un tercio do que había no ano 2009, en definitiva, unha miseria para enfrentar o grave problema desde o punto de vista social que ten hoxe a nosa lingua e a necesidade que ten a nosa cultura de apoio. Pero hai unha parte final que sí me gustaría facer mención e que ten que ver co medio rural. Estes orzamentos fan como que a vaga de lumes non existiu e non fixeron ningunha rectificación en relación con que se necesita un cambio na política forestal e mesmo recollen reducción de investimento en prevención de incendios, reducción nas transferencias a entidades locais para facer traballos de prevención ou reducións na Axencia Galega de Emerxencias, que estamos vendo que é un ámbito no que se necesita mellorar e, polo tanto, nos vemos que nese sentido a Xunta de Galiza presenta unhas contas que queren facer como que non existiu un desastre ecolóxico e que non prevén un plan de recuperación integral, un plan de recuperación desde o punto de vista medioambiental, pero tamén desde o punto de vista económico. Remate, por favor. E remato, se me permite, señor presidente, simplemente cunha última reflexión. Os orzamentos non deixan de ser unha declaración de intencións. E nós o que vemos é como ao longo destes anos a Xunta de Galiza invertiu deficientemente naqueles aspectos que son máis importantes, como era invertir nos investimentos reais, onde os niveis de execución ao longo destes anos foron realmente baixos, e hoxe ven aquí a presentar as contas públicas e vemos como consellerías como a de Medio Ambiente, Economía, Medio Rural ou a Consellería do Mar están nun 30% de execución a 30 de setembro, e vemos como o grado de execución de capítulos que teñen que ver con investimentos reais e transferencias de capital a 30 de setembro se sitúa no 35 e 99,42%. E isto está indicando que nos aspectos máis importantes o seu goberno durante este ano, en vez de ser un motor da economía e ter xa casi executadas a esta altura todas esas transferencias, pois parece que deixa ou todo para final de ano ou todo sin executar. E esa é unha moi mala noticia para este país. Moitas gracias. Moitas gracias.